Pois nada, a naturaleza pose caprichosa e non quere que eu teña cereixas nesta huerta. Mira que estuvo chea de flores, preciosa, isto parecía toda ela un ramillete de flores, e non vai cuajar porque este tempo non permite cousas. Ven un frente detrás do outro, un frente detrás do outro, e non hai maneira. É que non hai maneira, non hai variedade que aguante nin por variedade nin por nada. Este árbol está moi ben conformado, moi bonito, ten yemas florales en todas partes, pero non vai ter cereixas. Ou creo que vai ser así, porque sería un milagro. En fin. Por aquí temos outra máis, pero estamos na mesma, porque tamén lle bota as flores ao mesmo tempo, é a mesma variedade, vamos a ter os mesmos problemas. A ver as maceiras que non son tan exigentes en cuestión de polinizarse, que cuajo o fruto, pero, bueno, eu xa non sei nada. Isto non para de chover, hoxe a Jueves Santo, e vamos ter toda a semana, e vimos cos últimos 15 días chovendo casi sempre, e isto está cheo de flores, que é unha preciosidade, pero o tempo maltratas moito, e así non se pode. Pero, bueno, aquí temos outra máis tardía, tamén está moi ben disposta, ten unhas ramas aí, unha rama que lle insertei destas outras, porque son unha variedade extraordinaria, unha cereixa moi sabrosa, grande, bueno, ilusioneime con ela, pero xa se ve que non hai maneira. Agora esta outra cereixeira, que se ve que está máis atrasada, porque é máis tardía, ten a brotación máis atrasada, e bueno, pois como aquí no campo sempre hai unha ilusión, detrás dun fracaso está unha ilusión, e seguimos aquí esperando a ver que vai facer con nós o tempo, a meteoroloxía, que é imprevisible, que a primavera danos de todo, pero, como di o refrán, abril, aguas mil, e se coinciden esas 1000 aguas coa floración, a flor non quere auga, a flor quere sequía, quere luz, quere que non a maltrate, non quere vento, e, bueno, que coincida todo eso, sería unha maravilla, pero non. Bueno, temos as naranxeiras tamén, con as ganas tremendas de producir, cheas de flores, pero toda esta auga que lle cae encima é o que sei, xa non sei nada. En fin. O pomelo está que rebenta coas flores, non lle caben máis flores, pero bueno, despois cuajarán as que cuajen e as que non, pois frutificará. Tamén se van a dar un fruto cada flor que hai aquí. Dios mío, moito hai que aclarar. Sí, moito vai haber.